restaurante Colón abriu as súas portas en Nadela hai 11 anos. Desde entón adícase a facer cociña de autor, pero tamén a renovar pratos tradicionais da cocina galega. Un deles, e con gran éxito, por certo, é o chourizos en carne. O restaurante Colón abriu as súas portas en Nadela hai 11 anos. Desde entón, adícase a facer cociña de autor, pero tamén a renovar pratos tradicionais da cociña galega. Un deles, e con grande éxito, por certo, é o chourizos en carne. Para facer un chourizo de calabaza necesitaremos calabaza, nabo, pimentón, allo, cebolas, sal, un pouco de orégano e aceite de oliva suave. Iso que necesitaremos. E as miñas mans, claro. Poñemos a cabaza e o nabo a cocer. E mentras tanto, pois, nunha sartén aparte, poñemos un pouco de aceite, onde sofreímos allo. O cal sacamos do aceite. Engadimos, pois, a cebola e sofreímola. Despois sacamos a calabaza e o nabo da pota. Pisamos un pouco. Engadimos esa cebola que temos co aceite, o pimentón e o orégano e un pouco sal. E xa tiremos preparado o que é o mejunje para o recheo do chourizo. Collemos unha tripa, neste caso de colágeno, e rellenamos a tripa co mejunje do chourizo. Como non podemos esperar pois un mes a que se fume o chorizo, aquí temos xa o que é o produto final. E o único que hai que facer pois iso, cortalo e comelo. Asegurámoslles que é unha auténtica delicatessen. Unhas 10.000 persoas asistiron á 20ª edición da Feira do Queixo da Ulloa, que este ano se celebrou en Monterroso. O certame concorriron unha decea de queixerías da denominación de orixe Arzúa Ulloa e empresas vinculadas ao sector agrícola que participaron na mostra multisectorial. Como novidade, a Deputación de Lugo levou á feira o barco Muralla. Probar un anaco de queixo é un rito que ninguén desbota ao chegar á feira. Na de Monterroso este ano os produtores puxeron a venda 2.500 kilos da denominación de orixe Arzúa Ulloa. Despois de pechar o ano 2010, pasando os 3 millóns de kilos, somos a segunda denominación de orixe a nivel de España en canto a produción. Nesta edición o prezo do queixo artesanal roldou os 7 euros. Aquí non se trata tanto de vender, senón de que se conozca o noso produto. A Feira de Exaltación do Queixo complementase cunha mostra multisectorial que promove o Concello de Monterroso. Aquí se demostra que hai un pueblo con nervio, un pueblo dinámico, un pueblo que tira para diante aínda en momentos de crise económica como a que estamos padecendo. Os centos de persoas que acudiron á Feira do Queixo tiveron ocasión de visitar en Monterroso o barco Muralla de Lugo, aula itinerante coa que a Deputación promociona a través de Lugo 2 a riqueza medioambiental da nosa provincia. Con 25 anos e unha ampla experiencia profesional nos escearios, converteuse na primeira galega que representará a España no Festival de Eurovisión. Falamos, como saberán, da protagonista da semana, a cantante lucense Lucía Pérez. A artista natural do Incio viaxará a Düsseldorf o vindeiro 15 de maio, decidida a conquistar Europa con Que me quiten lo bailao. Nesta casa tivemos a sorte de colaborar con ela o ano pasado coa realización do videoclip do seu tema Torres de Compostela, o principal single do seu último disco, composto con motivo do ano xacobeo. Rescatamos dos archivos este traballo que hoxe lles queremos ofrecer. Coa súa voz, despedímonos ata a vindeira semana. Grazas por acompañarnos. Hay un camiño no ceo, hai un camiño de estrelas e hai ao final un destino que ao lonxe te espera. Levántate, peregrino, que horizonte clarexa. Eu me
e nenos xa seguen a lúa estela. Que o corazón faga chamas, se a tua esperanza